O Pazo de San Marcos acollerá o martes 13 de decembro o terceiro encontro de cooperación cos concellos, que nesta ocasión analizará a contratación laboral temporal na administración. Tratase da xornada anual que a institución luguesa instaurou no 2009, converténdose na primeira deputación en Galicia en organizar un foro de carácter permanente, aberto a todos os actores das administracións locais da provincia e centrado na búsqueda de solucións para a consecución de entidades locais máis eficaces. A Deputación ofrece as derradeiras plazas subvencionadas nos balnearios de Guitriz, Pantón e Palas de Rei para o mes de decembro. O organismo abre o prazo de inscripción das 385 localidades que todos os lucenses maiores de 50 anos poden solicitar chamando o número que se indica na pantalla. O programa de institución Saúde e Benestar no Camiño ofrece un desconto de 40 euros por persoa. A semana que ven, de luns a sábado, Sarria acolle a quinta edición do concurso de tapas Tapicheo. Nesta ocasión participarán 33 establecementos da localidade que se repartirán en 6 rutas. O prezo por cada un dos platos oscilará entre os 20 céntimos e os 2 euros. Os clientes decidirán cos seus votos as 6 mellores propostas. A Pobra de Brollón tamén acolle do 3 ao 11 o terceiro concurso de tapas no que participarán 7 establecementos. Neste caso, o prezo será de 60 céntimos. O vindeiro mércores 7 de decembro, Becerrera celebra a cuarta xornada de exaltación dos produtos do mar na montaña lucense. A festa celebrase na nave multiuso do mercado gandeiro baixo o lema Deixa que o mar se achegue á montaña. A degustación comenzará ás 7:30 da tarde. Durante todo o día, os bares e restaurantes da vila ofrecerán tapas e menús con distintas receitas de mexillón. Esta semana presentouse na Deputación a Noite de Merlín que conmemora o centenario de Álvaro Cunqueiro. A TIC participará nesta xornada que se recupera despois de case 2 décadas e que terá lugar o 17 de decembro en Mondoñedo. O patrono da Fundación, José Ramón Valalonso, avanzou que a Fundación TIC gravará un DVD no que se recollerán os diferentes escenarios onde se dará vida a representación teatral Merlín e Familia baseada na obra do ilustre escritor mindoniense. O Incio rendeu homenaxe ao médico republicano da vila que foi perseguido e asesinado o 11 de setembro de 1936 ás mans dunha cuadrilla de falanxistas. Veciños, personalidades da política e a sociedade lucense acompañaron os familiares da víctima nos actos que organizaron co apoio do concello e que consistiron na colocación dun busto e unha praca conmemorativa no lugar onde lle arrebataron a vida. O punto de encontro foi o Concello, lugar onde Manuel Díaz exerceu a alcaldía durante a Segunda República pouco meses antes do golpe militar, liderado polo xeral Primo de Rivera. Pero a súa faceta máis recordada na vila foi a de médico dos pobres. Oye, pois hai que operarme aquí, veía un médico operarme aquí. Non, se opera aquí teño que che cobrar, coño. Mandámonos a San José, en total, que claro, agradecido o pequeno este e a toda a familia, porque salvou-nos dunha cabornada desas. Os actos comenzaron no Salón do Consistorio cunha mostra documental e fotográfica da trayectoria do pequeñiño do Incio, como era coñecido pola súa pequena estatura. Pero recordo de velo no cabalo, que non lle chegaban os pés, e un pequeno chamalle súa atención. Ver un home fuerte como é, mangado no cimo dun caballerío, e cos pés arriba, non? É un día moi especial para o Incio, porque 75 anos despois do pasamento do médico pequeno, do pequeniño do Incio, facemos hoxe este acto para dignificar a súa persona, para recordalo como un acto de xustiza necesario coa memoria histórica do noso municipio. Un dos momentos máis emotivos foi o descubrimento do busto no parque Biosaludable. Tenía fama de ser moi inteligente e sus diagnósticos así lo colaboraban. Escritores, historiadores e políticos lucenses acompañaron a familia nun acto no que o cantante Pilocha interpretou Negra Sombra de Rosalía de Castro e o poeta lucense Claudio Fer recitou Paz para Sempre en alusión ás vítimas de represión fascista. Negra sombra quema sombra. Dos 26 sobrinhos, tan só Ricardo e Gabriel representaron a memoria viva do homenaxeado, este último autor do monumento. É especial para todos nosotros y yo quisiera que esta fecha del fusilamiento del tío no se nos borrara de la memoria.
Próximo a este lugar, na estrada que vai da Laiosa ao Incio, foi onde Guillermo atopou o corpo do seu tío que fora asesinado por unha cuadrilla de falanxistas a comenzos da Guerra Civil. No lugar colocou un monolito no que se descubriu unha placa que leu o fillo de Guillermo, falecido hai anos. Supo que lo detuvieron e que llegou á casa de Incio, que é a primeira casa del Incio, casi á izquierda, e le dijeron que lo traían de Laiosa atado a la cola de un caballo e que lo iban a ejecutar, ¿no? Entonces lo ejecutaron y fue cuando mi padre salió de su casa hasta este lugar a recoger el cuerpo de mi tío y dar un enterramiento más o menos digno. Los restos de Manuel nunca fueron atopados, pese a las investigaciones llevadas a cabo por la su familia, coa ayuda en esta última fase de memoria histórica. Estamos pendientes de que se pueda hacer una búsqueda en el cementerio de Incio. Es posible que se haga. Tengo poca esperanza alguna de que encontremos restos. Co pequeniño do Incio foron 15 os veciños perseguidos e asesinados pola represión fascista nesta zona da montaña lucense. Lugo acolleu esta fin de semana a xuntanza anual da Asociación Española de Festas e Recreacións Históricas, que xunta a socios de todos os puntos do país nos que se celebra algún evento festivo con temática histórica. A cidade amurallada foi a escollida nesta ocasión por celebrarse o 10º aniversario do Ar de Lucos, unha festa que o ano a ano se consolida como un destacado encontro de ambientación romana que, ademais, ven de ser declarada de interese turístico galego. A reunión rematou cunha cena de gala na que os representantes das asociacións participantes ían vestidos con traxes da súa respectiva festa. Ademais, estiveron convidadas as diferentes organizacións que participan no Ar de Lucos. Asistiron, entre outros, representantes de cartaxineses e romanos ás guerras cántabras da historia de Rivadavia ou ás bodas de Isabel Segura de Teruel. No encontro puxéronse en común a situación de cada unha destas festas. A artista lucense Laura Pernás expón a súa obra Metamorfose Esperada na Capela de Santa María ata o 8 de Xaneiro. Nominada aos Premios Mateo na categoría de mellor curtametraxe de animación, tratase dunha das promesas do panorama artístico galego na rama multimedia. Cas imaxes da mostra lles deixamos. Que teñan unha boa fin de semana. Grazas pola súa atención. Laura Pernás amosa nesta exposición os eixos sobre os que xira o seu universo creativo a través de 40 ilustracións dixitais e de animación. O título, A metamorfose esperada, responde a un cambio interior da autora. Que viene dada por la superación del duelo por la muerte de mi madre, que falleció cuando yo tenía 6 años, y es el tema recurrente en mis trabajos, es mi obsesión, trabajo obsesivamente sobre esto, y habla un poco de cómo con esta superación mi trabajo ha pasado de ser en blanco y negro, gris, a color. Podemos ver a Caperecita y al lobo. Y esta es Pipi Calzas Largas. El resto ya responden a mi imaginario personal. Y bueno, hai cousas que son soñadas, outras inventadas e outras reales. Esta é unha mostra do apoio da Deputación aos novos talentos artísticos da provincia, favorecendo a súa proxección. Pretendemos intercalar exposicións de xente de aquí, exposición de xente de fora, pero sempre potenciando o que haxa de Lugo. Tenemos moitísimo interés en que os artistas lucenses, neste caso Laura Pernás é un exemplo, novos que fan a traballos innovadores sexan conocidos.